Xira polo Salnés do líder do PSDG comparada en Canal Rías Baixas. Valentín González Formoso amosouse convencido de que o xiro cara a esquerda da comarca consolidarase nas eleccións municipais do ano vindeiro. A formación comeza a engraxar a súa maquinaria electoral e faino con prazas nas que o cabeza de cartel é aínda unha incógnita. Caso de Pontevedra, onde Tino Fernández, Joia Blanco ou Iván Puentes poderían competir polo liderado. Formoso defende que a dirección galega debe quedar á marxe e que non se acabará desatando unha guerra interna. Serán os compañeros e compañeiras os que libremente decidan quen será o compañeiro ou compañeira que mellor represente esa visión, pero que a nosa interferencia se limitará a exixir que, digamos, que a aspiración persoal nunca colisione, non pase a liña roxa de perxudicar o proxecto colectivo que a cidadanía require de nós. O socialista aproveitou tamén para criticar a remuda de Feijóo á fronte do PPDG e da Xunta, cuestiona que Rueda chegue ao poder por obra e graza dos 4 baróns provinciais dos conservadores. É un pouco triste, non? Que ao final señan 4 persoas nunha mesa os que deciden quen vai a ser, quen represente ao partido, que represente sobre todo aos galegos e as galegas que escolleron a outro presidente e que van a ter que de alguma maneira convivir con un presidente escollido por 4 persoas que non están a ver o interese real de Galicia, sino que directamente se pode decir e afirmar que están a organizar unha compoñenda en función dos seus intereses persoais. Sobre o futuro de Ence, Formoso reclamou máis axilidade por parte do Ministerio para a Transición Ecolóxica a hora de buscar un posible novo emprazamento, defendendo que a Xunta a que debe liderar o proceso. O socialista cree que a pasteira pode quedar na contorna da ría. No entorno da ría de Pontevedra creo que hai posibles ubicacións. O Ministerio debe ser moito máis áxil na búsqueda dese emprazamento, pero sobre todo que ten que, de alguma maneira, implicarse é o país que quere poñer en valor o seu sector forestal. Ese país se chama Galicia, un goberno de Galicia que debe de dar un paso adiante, liderar esta situación. E como presidente da Deputación da Coruña lamentou o papel e a actitude partidista da Xunta á hora de poñer en marcha o centro de día de Rianxo. Puxo en valor o papel que está a xogar neste asunto o goberno provincial e avanzou que manterá un encontro co alcalde rianxeiro esta mesma semana para coñecer en que punto se atopa o proxecto. Non habería centro de día se a Deputación non dera un paso ao frente e puxera en riba da mesa unha cantidad de 600.000 euros para que ese proxecto fora a realidade. Nós temos a partida orzamentada, temos unha entrevista a semana que ven co alcalde de Rianxo, con Adolfo, para que nos concrete como está a tramitación do proxecto. En calquer caso, hai unha parte que vai a poñer o Concello de Rianxo e nós pedimos á Xunta de Galicia que faiga que impere o sentido común. Avanzou tamén que a partir deste mesmo xoves 28 comezaránse a tramitar as axudas para o agro, a pesca e o transporte por parte da Deputación para paliar a suba dos carburantes.